Agora que chega o tempo, seguro que estades desexando ir á praia. Pero canto vos gusta topar algas na auga ou na area? Moitas veces vémolas como algo molesto, pero se vos digo que son esenciais para entender a contaminación dos nosos mares. Son Carme, na miña tese, investigo a evolución da contaminación mariña na costa galega nos últimos 30 anos utilizando como testemunhas as algas pardas fucus, que son ademais componentes esenciais dos ecosistemas costeiros galegos. Estas algas foron recollidas en 1990, 2001, 2003, 2005 e 2007 en máis de 150 puntos de toda a costa galega e almacenadas no Banco de Mostras Ambientais de Galicia. En 2021 volvimos aos mesmos puntos a coller outra vez mostras, co obxectivo de poder estudar e comparar as concentracións entre os distintos anos. Estas concentracións eran en relación a metais pesados, algúns deles tan tóxicos como son o chumbo, o mercurio ou o cadmio. Tamén en relación ás redes isotópicas, que o que miden é a orixe das fontes de contaminación de chumbo, e en relación ás nanopartículas de prata, que están presentes en multitude de produtos cosméticos a día de hoxe. As hipóteses de partida eran dobres. Por un lado, esperábamos unha disminución da contaminación debido a unha legislación ambiental que é cada vez máis estricta. Pero, por outra banda, tamén esperábamos un impacto da alta pegada ambiental que hai a día de hoxe, da aparición de contaminantes emerxentes e tamén do crecemento imparable do lixo electrónico. O que mostran os nosos resultados é algo moi positivo e esperanzador, obtendo unha disminución drástica da inmensa maioría dos contaminantes estudados, incluindo, por exemplo, unha disminución do 85% do cromo ou do 50% do mercurio, que é un contaminante moi perigoso e importante. Os isótopos de chumbo mostran que o chumbo de 2021 procede maioritariamente de fontes naturais, mentres que as mostras de anos anteriores teñen chumbo cunha forte pegada antropoxénica. A prata disminuiu tamén un 58% e as nanopartículas tamén o fixeron, indicando que as nanopartículas que chegan á auga se disolven e que esta prata disolta a que collen as algas para formar as súas propias nanopartículas. Ademais, tamén atopamos concentracións máis elevadas de contaminantes nas partes interiores das rías, o que ten sentido dado a limitada circulación da auga desas zonas e a elevada presencia industrial. Por último, un dato negativo, un incremento dun 36% do arsénico, que tamén é un contaminante perigoso e importante. Este incremento parece vir derivado non dun aumento na concentración de arsénico na auga, sino dun aumento na súa biodisponibilidade, de forma que as algas son capaces de captar máis arsénico na auga a pesar de que haxa a mesma concentración. E isto parece ser vir derivado da acidificación do océano. En xeral, estes resultados mostran a importancia e eficacia das medidas ambientais e tamén a importancia de seguir monitorizando a nosa costa, sobre todo no contexto actual de cambio climático e acidificación do océano.